Ola, eu son Alba Lourenzo, coescritora do libro Guía da linguaxe non binaria, publicado por A Través, xunto con Né Barros e Daniela Amarelo. Este é un libro que non vai apenas sobre palabras, senón sobre como utilizamos as palabras para incluirmos ou excluirmos persoas no discurso. Está dividido en dúas grandes partes. A primeira axuda a pôr un pouco de orde na casa. Explica conceptos básicos como sexo, xénero, linguaxe non binaria, linguaxe non sexista, dunha maneira moito didáctica e fluida. E depois contextualiza o tema ollando para o que está a acontecer noutras linguas como o español, o portugués, o euskera ou o catalán. Isto demostra que a linguaxe non binaria non é un invento da xeración Z e que veio para ficar. A segunda parte é o propio guía. Non é só reflexión, é acción. O libro presenta fórmulas concretas para podermos falar a linguaxe non binaria e tamén escrever e mostra diferentes estrategias posibles e o uso dos neopronomes e neomorfemas. O interesante é que non impomos unha solución milagrosa en definitiva, senón que damos ferramentas para a utilización da linguaxe non binaria co obxectivo de adquirirnos a mesma solidez e seguridade que temos a falarmos en masculino ou en feminino. Ou sexa, que a linguaxe non binaria deixe de ser un territorio extraño onde camiñamos con dúbidas e con incertezas. Ademais, nesta sección há unha serie de exercicios prácticos para podermos treinar coas respectivas solucións en anexo, por suposto. E termino o libro con exemplos reais da linguaxe non binaria na cultura galega. Libros, series, filmes, artigos xornalísticos, traduccións, etc. Mostrando que isto non é apenas teoría. No fondo, un libro para todo o mundo, desde lingüistas até quen non ten moito coñecemento filolóxico, e para quen desexe saber.